Tanto sabes que coño si bastante temperatura, pues no llega a ser fuego, sino va en la especie de corval. Friten pataca galega a fogo lento. Nas cociñas do San Xillau ultiman o menú que presentarán en Berlín na Galician Gourmet Extravaganza. El primer día estuvimos desvenando hígado de rape. Ayer estuvimos con las patatas rehogando, todavía estamos acabando. Y estuvimos sellando unos filetes, también haciendo unos rollitos con verduras y tal. Innovación e creatividade son outros dos ingredientes dos pratos deseñados polos chefs lucenses Santi Almuña e Diego López, coa axuda dos alumnos do Instituto Lugués. Levamos un micuí de rape, de fígado de rape, levamos ternera galega, como non, claro, que non podía faltar nun evento destas características, que fixámola un pouco diferente, que unha técnica entre japonesa e española, que é un yajatamaki de ternera galega. Levamos despois outro produto, por exemplo, moi típico noso, que é o pulpo, evidentemente, vamos facer un pulpo a galega, pero versionado, digamos, non? Donde vai sobre unha tarteleta de pataca. Seis propostas que incluen unha sobremesa. As porcións precociñadas se envasan para viaxar de Lugo á capital alemá. Nas cociñas do hotel, onde rematamos onde se monta o plato, aquí montase todo, digamos, por partes, pois fanse as patacas por un lado, o pulpo por outro, o aire de pimentón faise por outro. En dous días servirán 3.500 racións. Pois un honor, la verdad, é unha oportunidade grande que me escojan para ir hasta Berlín e ajudar allí todo o que pueda, porque é experiencia, práctica e ilusión, porque te ilusionas por hacerlo bien e por aprender nuevas cosas y de todo. Outros dos seus compañeiros terán oportunidade de participar na feira que promove a gastronomía galega no exterior. A seguinte cita será en Londres.